O director xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rei, acompañaba esta mañá os nenos e nenás do campamento de verán da Fundación Juan Soñador en Allariz. Neste encontro reafirmaba o compromiso da Xunta con esta entidade social para seguir impulsando iniciativas que fomenten a igualdade de oportunidades entre todos os menores. Rei participou cos rapaces e rapazas nas diferentes actividades que realizaron nas instalacións da Fundación Ramón González Ferreiro, que conta, entre outros recursos didácticos, cunha granxa escola. Alí constatou a importancia da colaboración entre as administracións e o tecido asociativo para chegar a máis familias e mellorar a situación da mocidade máis vulnerable, garantindo os servizos fundamentais como a conciliación familiar. Ademais, Jacobo Rei trasladou o compromiso da Xunta de seguir traballando a prol das familias galegas, poñendo a súa disposición recursos e servizos fundamentais que permitan a Galicia seguir sendo un referente na atención á infancia.